Ben, boas noites, benvidos e benvidas a esta sesión extraordinaria e urxente que convocamos no día de onte. Disculpar, en primeiro lugar, a presencia da concelleira do Partido Socialista que comunicou que non lle sería posible estar aquí. E, bueno, por lo que seis, a concelleira do BNG, Cristina Andrade, sí que se incorporará, pero vamos a ir dando comezo a sesión. Por lo tanto, o primeiro que toca, neste caso, aprobar a ausencia da sesión, se estamos de acordo ou non. Vamos a votar a favor a ausencia, votos a favor da ausencia, votos en contra, apróbase con 6 votos a favor e 5 en contra. Pasamos entonces a debatir o único punto do orden do día, que volve a ser a proposta de inversión do que quedaba de remanente. Tengo a palabra a portavoz do Goberno. Boas noites a todos e a todas. Trátase de aprobar provisionalmente o crédito extraordinario número 2/18 por un importe de 452,90 euros nas aplicacións de gastos e conceptos de ingresos seguintes. Sería a reforma do edificio do Concello por un valor de 180.388,99 euros, a adquisición de camión de protección civil por 50.000 euros, intervención de conservación e restauración das fachadas da Torre Bermúdez, 73.377,59 euros, e reforma integral do Camiño Real, fase 1, que serían 102.686,32 euros. Bueno, como todos sabemos, a semana pasada tivemos un pleno no que non se puderon, a Corporación decidiu non aprobarlo, as propostas que traíamos pois a ese pleno, e por iso, e vendo cos técnicos que todavía había alguna posibilidade de cambio, pois, dado que o BNG fixo referencia a importancia que tiña para o seu grupo, pois que se aprobara agora, neste momento, pois unha reforma do Camiño Real, e estivemos pois tratando de buscar unha solución. É certo que o proxecto que presentamos do Camiño Real non é un proxecto rematado, este é unha obra sobre a que se estaba traballando, pero non estaba rematada, xa que a nosa idea era leválo ao posto de 2019, pero si se fixe un anteproxecto, unha memoria que compromete 102.000, algo máis de 102.000 euros para o arranxo do Camiño Real. Trátase da intervención como mínimo de 200 metros cadrados de un espazo, como sabemos, moi grande, pois desa estrada, dese camiño, e vai depender moito do altura, non? Dos muros de contención que haxa que facer ali. Mantivemos, por outro lado, unha obra tan importante como a reforma do Concello da Pobra, por moitos motivos. Por un lado, por o problema da accesibilidade, é un problema que realmente obriga ás persoas con problemas de mobilidade a moitas veces ter que salir do Concello, como xa comentamos noutro momento, pois entrar incluso a través pola parte de atrás, non pola porta principal, e ademais pois a través dun despacho que está en uso. Por outro lado, o problema que hai de espacio, porque non hai espacios suficientes para todos os traballadores, algúns e traballadoras, algúns incluso pois teñen despacho debaixo da escaleira, pero bueno, a necesidade existe e creo que todos a podemos constatar. E, por outro lado, a obra que vai supoñer un aforro enerxético importantísimo para o Concello. Estamos falando do cambio de todas as ventanas da fachada principal e tamén lateral, con cámara de aire, con cristal doble e con cámara en medio, a todo o que é o envolvente térmico de todas as paredes tamén da fachada principal. É unha obra moi importante porque, evidentemente,
vai a ter unha repercusión directa no que é o aforro. Estamos falando dun 25% de aforro enerxético, o que suporía simplemente a mellora do envolvente térmico, non? Do que é a parede frontal, non? Por outro lado, o efecto invernadero que provoca a obra que se fixo de ampliación con ese tellado de cristal, que fai que faga moitísima calor no verano e moitísimo frío en inverno, que fai que se tire continuamente de calefacción e de aire acondicionado. Eso tamén, bueno, supura en concreto máis ou menos cerca dun 47% de aforro no que é na factura de enerxía, non? Por outro lado, ademais, o feito de cambiar a caldeira de Pélex vai supoñer un 72,5% menos de emisións de carbono á atmósfera. Por moitos motivos, é unha obra moi importante e máis no tempo no que vivimos, onde, aparte do que significa económicamente, temos tamén unha factura coa ecoloxía, co medio ambiente e co noso planeta, non? Todo o que fagamos neste sentido é importante. Logo, ademais, que non comentei, a porta principal, que se fará unha zona exclusa, non? Para unha especie de porta intermedia para evitar que está sempre aberto o frío entre continuamente. Logo, mantuvemos tamén o camión porque o consideramos imprescindible, é un recurso que se vai usar diariamente, que pode conducir calquera persoa que teña carne de conducir, que ten unha grúa máis alta da que hai e que, a parte de protección civil, que evidentemente lle fai falta, sobre todo con acceso, os problemas de acceso, por exemplo, a velutinas ou outras moitas incidencias que ocorren no noso concello. Por outro lado, tamén o usará, cando non use protección civil, a brigade ou electricista, e é un recurso que consideramos, importantísimo. Tendo, sería innecesario ter con lugar, como decía o voceiro do Partido Popular, un camión, contratar un conductor con esa única finalidade, non? Desde o día a día do Concello decidimos que era imprescindible e era importante para o Concello da Pobra contar con ese recurso. Bueno, a Torre de Bermúdez, todos sabemos a situación na que se topa, o problema que ten a pedra, e non podíamos prescindir da oportunidade de mellorar ese problema que é tan grave e que, ademais, cada día que pasa, cada ano que pasa, se agrava, non? Entonces, tamén esa é a razón pola que o mantemos dentro do que a proposta que traemos de novo ao pleno. Gracias. Que a palabra por todo Julián. Boas noites. Desgraciadamente, estamos de novo vivindo esa especie de ese bucle eterno no que nos movemos no Concello, non? Nos movemos a base de impulsos, sempre contra o tempo. Eu xa non lembro cantos meses van alá atrás desde que se empezou a falar de que o remanente de tesorería correspondente a 2017 iba a andar ao rodo de 700.000 euros, e porque xa desde aquela nos empezaron a falar de estas cuestións. Non entendemos tampouco porque en xuño, cando houve xa mocións con propostas, se debeu tamén falar de todo isto, e a verdade é que agora agardouse hasta finales de outubro para empezar a falar cos grupos que compoñemos a corporación, e tarde mal e arrastro ahora con ausencia temeraria e necesaria. Temos que vir a aprobar entre a espada e a parede obras que podían estar perfectamente acordadas e faladas. De feito, moitísimas delas están pedidas e aprobadas por unanimidade desde fai moitísimo tempo. Nos vemos na necesidade de vir agora aquí depresa e correndo para ver de aprobar estos puntos. Non nos gusta, de verdad que non nos gusta este tipo de forma de manexar os tempos. Estamos a 20 de novembro, nun mes terán que estar entregadas
outros proxectos con relación aos plans da Diputación, temos polo medio, previsiblemente non, un pleno ca conta xeral, temos un pleno ordinario, sentimos que todo se sigue mantendo deixando para o último do último día. A respecto da proposta do equipo de goberno, ben saben que nas dúas reunións que se celebraron, o BNG plantexou certas dúbidas sobre a reforma do edificio do Concello, estando prácticamente ao 100% sendo partidarios prácticamente o 100% do que é a reforma no sentido da envolvente térmica e todo o demais, pero a solución que supoñemos arquitectónicamente boa que se dá para aumentar o espazo do propio edificio me parece que non é en realidade o que se necesita para dotar aos traballadores e incluso aos grupos presentes na corporación dos espazos necesarios para desenvolver o seu traballo con dignidade. Con relación ao camión de protección civil, daránse conta de os señores e señoras do equipo de goberno que desde o momento que ustedes falan incluso de chegar a un mercado de segunda man, nos deixe pensar, nos permite pensar que estamos falando de un equipamento que necesario sí, pero que teñen moi pouco claro como van mercar. Isto, ademais, ven a sustituir un camión que xa ten o Concello, unha parte importante do Concello, e que non se pode sacar á rúa agora por non ter titulación, posto que o único traballador que utilizaba, polo visto, se ve que o único que estaba habilitado para ela, pois xubilouse. Nada que decir, neste particular a Torre de Bermúdez, sabemos que esa parte importante, esa parte do noso patrimonio necesita de moita atención desde moito tempo e esperemos que os servizos, que os traballos que se van a realizar sobre eso sexan realmente exitosos. Ben saben tamén que nas dúas reunións ás que asistimos, na primeira, especialmente non había, se non recordo mal, nada asignado especificamente para a Ribeiriña e nós, o Grupo Municipal do BNG xa en xuño incluíramos na nosa moción con propostas para os remanentes de tesorería precisamente 2 puntos con relación a esa parte do pobo que nós seguimos pensando que necesita dunha atención prioritaria non só por unha débeda que se teña con ela, sino porque ademais é un lugar excepcional que unha vez que as eivas industriais que antes a afogaban merecería dunha atención máis ampla, moito máis ampla, para poder precisamente poñer en valor todo o valor que esa zona ten. Entonces, xa queda en xuño, como decía, incluíamos nas propostas precisamente a reforma integral do Camiño Real. Lembren que isto presentouse por vez primeira en outubro, presentamos polo BNG en outubro de 2015 e tamén falábamos de instalacións deportivas nos que foron os terreos que Tempo ocupou la onza de oro. A solución que lle deron vostedes á nosa petición foi escasa, ben o saben. Vostedes aplicaron para a Ribeiriña uns criterios que dicían que eran de vostedes propios, que lle viñeran por outro cauce. Supoñemos que sí, pero nos pareceron insuficientes e isto levou a que o BNG no pleno anterior responsabilizara co seu voto de abstención ao goberno, ao equipo de goberno dos seus propios actos e que finalmente a proposta non fora aprobada. En este momento entendemos que a reforma integral con este proxecto apenas diríamos que presentado, apenas que iniciado, sin que nos parezca suficiente, lógicamente, porque máis quereríamos, lo entendemos como un primeiro paso, un compromiso e, ademais, quixéramos que o goberno municipal, chegado o momento aquí e antes de acabar este pleno, garantira que non só este proxecto, sino en todos os outros, vanse a cometer precisamente en tempo e forma para que se executen e non pasemos de novo da política de feitos á política de posturas. Entonces, eso é todo o que podemos decir. De calquera maneira, é para rematar esta primeira intervención, tamén decir que o BNG, unha vez que se escoitaron as propostas para esta zona da Ribeiriña, vai votar a favor da proposta do goberno. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular.
Bueno, buenas tardes. Perdón. Bien, estamos debatiendo algo que tiene que estar superado con el tiempo, pero parece que nunca, como bien decía el autor de negar, los tiempos siempre son cortos para ciertas cosas. Nosotros ya planteamos el otro día que dentro de que reconocemos que todas las inversiones que se van a hacer, que se plantean, todas tienen quizás su necesidad, pero no compartimos la urgencia o la prioridad que ustedes establecen. De los 4 planteamientos que nos traen hoy aquí, estamos de acuerdo en la restauración de la Torre de Bermúdez y la inversión en el Camino Real, pero no queremos que no es lo urgente dentro de la necesidad que pueda tener reformar el ayuntamiento o la adquisición del vehículo. Solo recordarle a la portavoz del gobierno que realmente yo no dije que se contratara una persona únicamente para el camión. Lo que dije es que, oye, hay personal para que pueda tener un carnet para utilizar un vehículo municipal, porque, oye, creo que es una gran diferencia. Yo no voy a plantear nunca que se contrate una persona por un puesto específico. Pero bueno, por eso, como no nos convence el planteamiento, nosotros vamos a votar en contra de la misma. Bien, tiene palabra, por favor. Bueno, disculpe, me creo que expresei mal. O que quise decir é que, bueno, fixo referencia á necesidade de contratar, non? En todo caso, o camión de protección civil é un camión de protección civil, non é un camión de uso para a brigada, non? É certo que durante moito tempo se usou como con outras utilidades, pero é un camión de protección civil. Bueno, por demais, eu simplemente agradecer o voto positivo do general. Ben, antes de dar paso á segunda intervención, tamén me gustaría claro un par de cousas. Efectivamente, o camión non sustitúe ao que temos hoxe en día. Vai a ser un complemento e vai permitir a veces actuar os dous ao mesmo tempo. Ten outras ventaxas que, ao ser máis pequeno, permite acceder nas rúas estreitas a todos os lugares do Concello, e o do carné é importante, porque para a protección civil, pois, non sempre poden ter o carné, nin é fácil que o consigan, a veces é imposible, de feito, porque creo que teñen que cumprir os 21 anos, e é un que non os ten, pero poderán utilizarlo para a rutina, para rescates en altura, para desramar, a veces que un risco de desprendimento de ramas, asegurar estructuras. Son varios dos operativos que teñen realizado nos últimos anos e que este camión lles viría estupendo para facelo en condicións de seguridade, e iso creo que temos que valorarlo e para a tranquilidade de todos e todas que o fagan son as mellores condicións. E despois se vai usar prácticamente a diario, porque o mantemento do iluminado público así o demanda e dará pois unha liberdade completa ao traballo que se dedica a eso, aos traballadores, mentras temos o PEL hasta 31 de decembro, son 2 os electricistas contratados. A verdade, simplemente decir, bueno, sentimos que non houbera o acordo posible no pleno anterior, entendimos mal, seguramente, que chegaba con facer unha inversión na Ribeiriña, pero non tiña por que ser exactamente no Camiño Real, pero comprendemos a necesidade de negociar, a súa postura respetamos e, por lo tanto, por eso realizamos este traballo express, é certo, para facer ese memoria, porque non cabe nin tan siquiera chamarle anteproxecto, no que xa creo que explicou ben a concelleira nosa portavoz, se comprometen estes cartos e se compromete a zona onde se van a investir e pode haber variacións, efectivamente, cando se realizan as medicións, as comprobacións in situ, consultando con Viacua, con quen faga falta para acabar de diseñar o proxecto, pois seguramente habrá variacións e o máis esperable é que sexan que permitan unha actuación sobre máis metros, porque o facelo tan borrador, pois o que se fai é tirar hacia arriba e non ter que reducir despois, que sería sempre máis desagradable, non? O máis previsible é que se pode actuar en maior longitude. Hai que recordar que son 1.600 metros de Camiño Real, dende que empeza na Mercé hasta que remata en Escarbote, e son moi poucos metros, 200 metros lineales escasos, ou un pouco máis, non recordo agora exacto, pero tamén se escolleron aqueles que están peor, lógicamente, por lo tanto, necesitan máis inversión, máis investimento, e se van a construir esos muros de contención que son máis caros e que, no outro lado, xa están feitos, outras tramos do Camiño Real, e, por tanto, ali non serían necesarios, co cal a segunda fase previsiblemente permitiría actuar sobre máis metros. E, efectivamente, a intención é que non pare aí, por eso echamos precisamente fase 1, e esperamos, pois, xa negociar o pos, incluiremos posiblemente esa fase 2 e vendo como vai evolucionando o proxecto. A aprobación dos proxectos, pois,
O feito de que sexa a través do remanente obriga a ter os pregos aprobados antes do 31 de decembro, pois vai a facer que estes proxectos sí que sexan express, dos máis rápidos en tramitarse, espero, e en licitarse, tendo en conta pois, a disponibilidade de traballo da Secretaria Municipal, que temos moitísimo traballo, porque iso é outra, non? Cando se fala de nós non deixamos nada para o final. No Polideportivo de Venecia traballamos meses nesa actuación e se subeu ali, se aumentou varias veces. E despois hai proxectos que a veces, ingenuamente, pois ao mellor no goberno pensamos que van a contar co respaldo e apoio de todo o mundo porque recollen propostas traídas ao pleno e despois ao final non é así, pero bueno, nos gustaría ter máis tempo e disponibilidade para negociar con máis calma. Pero a intención sempre é escoitar aos grupos da oposición e tratar de levar un acordo que sexa aprobable no pleno. Ten a palabra o portavoz do NEGA. Non, simplemente insistir en que, vindo de onde ven a cuestión do remanente de tesorería, pois que se teñan que facer todos os esforzos posibles e ainda máis para materializar, licitar e poñer en marcha estes proxectos dunha forma efectiva, que non quede todo en falar, discutir e dialogar aquí, sino que os veciños saiban polas obras que se acometen os traballos que se realizan neste salón de plenos. Do Partido Popular, nada máis. Ben, e tamén decides que intentaremos, na medida posible, manter algunhas partidas que aquí se valoraron positivamente, como a desinalización ou a adquisición do escáner, pois vendo remanentes que o escáner, por exemplo, é unha compra e non necesita proxecto e nada. Se hai algún remanente a final de ano, pois que xa estamos a final de ano, vamos a intentar tamén que se cumpra e vamos a, mañán mismo, un par desta semana, mandaremos tamén un dos proxectos que necesita o permiso de costas da Ribeiriña ou da carretera da Praia, porque nós tampouco queremos que ninguén diga, lle diga ao BNG, non se fai esta actuación porque vos preferites facela arriba, non queremos tampouco que pase eso, e, por tanto, o que vamos a intentar é que se faga todo, que ao final creo que queremos todo, a Ribeiriña, todos, a Ribeiriña e todas, acabe, pois, máis avanzada e en mellores condicións. Pasamos entonces a votación. Votos a favor da proposta, votos en contra, apróbase e levantamos a sesión.